bueno, pues un pouco ligar o destacar esa ligación que existe entre o que son as cuestións que preocupan a esquerda, a sociedade, etc., con a ciencia e todo eso, que é onde sempre estima a esquerda, maioritariamente. Entón, no caso de hoxe, esta palestra que ten leva como título Saúde mental e condicións materiais, un pouco, pues, queríamos un pouco refletir sobre esta cuestión, dado que en conversas entre persoas leigas, como ser eu e calquera outro, sempre hai unha especie de reflexión sobre que prima a hora de falar de saúde mental, se un pouco a bagaxe biolóxica ou así que individualmente temos, ou hai outras cuestións, outros factores máis de índole socioeconómico e tal que efectivamente determina, condiciona un pouco o que é a saúde mental. Bueno, dá para imaginar que a resposta non é tan simple e que supone que debe haber unha estuda de todo, pero bueno, nos queríamos tamén explorar esa vía e bueno, tenemos que a persoa máis indicada para falar disto. Moito mal, non sei digo alguma outra cousa, pero bueno, deixamos en máis que ben, moitas grazas por estar aquí, sábado ás 12. Realmente poderíamos xa darlo por finalizado, porque Anxo xa dixe todo o que hai que decir sobre este tema, realmente vai ser un pouco como abundar en que é exactamente o que pasa con estes temas. Ben, a primeira salidade que quero facer é que isto chamamos así, saúde mental e condicións materiais, pero partimos da base de que todas as condicións son materiais, é dicir, eu non creo que as condicións espirituais ni inmateriais, é dicir, tanto a bioloxía como o ambiente, tanto a sociedade como o psicolóxico, parten dunha base material. Eso creo que temos todos claro que podemos partir dese consenso común. E nada, un pouco a discusión, o debate sobre estas cuestións, parte un pouco do que comentaba antes Anxo, que é o grande debate e a falsa dicotomía, xa agora adianto, que se dá dentro do século XIX na ciencia entre bioloxía e ambiente. Digo dende o século XIX, pero realmente dende o século V a.C., probablemente. É dicir, xa xente como Hipócrates falaba de canto de ambiental e canto de innato tiñan as diferentes enfermidades, tamén as enfermidades mentais. Ben, xa vos adianto que isto é unha falsa dicotomía. Eu teño unha perspectiva moi biolóxica en canto a enfermidade mental. O problema é que moitas veces cando a xente fala de bioloxía pasan dúas cousas. Falan de bioloxía de primeiro da ESO, ou falan de bioloxía de Mendel, dos chícharos de Mendel, ou utilizan a bioloxía como chiste, como un borracho unha farola, máis para apoiarse que para iluminarse. Entón, a inmensa maioría das veces cando eu escoito falar de bioloxía, o que me provoca é moito instinto asesino ante a ignorancia que amosa a persoa que fala de bioloxía. E seguramente, agora con este auxe dos neofascismos en redes, escoitarades a moita xente de ultradereita falar de bioloxía. E xeralmente, cando a xente de ultradereita fala de bioloxía sen ter nin puta idea de bioloxía. Pero, a uns niveis absolutamente tolos. É dicir, cousas do tipo de que a testosterona é a hormona da agresión. En plan, señores, a ver, tranquilicémonos, vale? Na natureza, na bioloxía, nada funciona así. Se alguén sabe un mínimo sobre a evolución, sabe que ninguna hormona é la hormona de nada, la hormona de non sei que. As hormonas son cadeas de proteínas que teñen múltiples funcións no organismo humano. A evolución nunca seleccionaría algo que só ten unha función no organismo humano porque é moi pouco eficiente. Entón, a testosterona é a hormona da agresión? Sí. Tamén é a hormona de quedarse impotente, se nos pasamos. É dicir, ás veces caemos nos reduccionismos que eu xa non sei se é ignorancia, a mala fe ou ambas. Entón, bioloxía, para min, dende logo, o problema é cando a bioloxía se convirte nunha coartada para justificar discriminación, para justificar actitudes misóxinas, homófobas, racistas, que non se apoian realmente na bioloxía tal como entendemos o século XXI.
podíase apoiar na bioloxía como entendía, xa non digo Darwin, igual o avó de Darwin, que tamén era médico. O avó de Darwin igual estaría de acordo con algunhas cousas das que din agora a ultradereita, pero non se poden soster cos conhecimentos de bioloxía que temos hoxe en día. Entón, a bioloxía, en xeral, danos a razón, a bioloxía é a nosa amiga, pero non podemos utilizar a bioloxía como coartada para negar outro tipo de factores. Entón, cando falamos de bioloxía, cando nesta dicotomía, que se digo que é falsa, falamos de herdanza versus ambiente, ou innato versus adquirido, ou como lle queráis chamar, en moitas propostas, habitualmente pensamos nisto, pensamos en xenes, isto non ten punteiro, ou si? Perfecto, sí. Pensamos en xenes e pensamos no noso organismo por dentro, vamos a decir, o sea, nos procesos fisiolóxicos do organismo. E cando pensamos en ambiente, habitualmente pensamos neste tipo de cousas. En polución, pensamos en pantallas, pensamos en tóxicos, alcohol, tabaco, vale. Isto parece moi obvio, pero como todo en ciencia, non é así. É dicir, non é tan obvio, non podemos atribuirlle aos distintos factores o ambiental, o biolóxico, o xenético, dunha forma tan unívoca. É dicir, establecer unha causalidade en ciencia é algo sumamente difícil. Entón, cando escoitedes a palabra tal cousa produce non sei que, con 90% de probabilidades xa falso. É dicir, o único caso, o único non, pero bueno, un dos poucos casos que podemos decir que algo produce cancro é o caso do tabaco. E xa vos digo que foi necesaria infinita investigación. No caso do alcohol, o alcohol asóciase a un aumento do risco de cancro. Creo que é bastante diferente dicir que algo produce ou que algo asóciase a un aumento do risco. Ainda no caso do tabaco, que sabemos que produce cancro, non todas as persoas que fuman desenvolven un cancro. É dicir, isto é o grande argumento dos fumadores. O meu avó fumou hasta os 124 años e se murió de un ataque de corazón. Por que? Porque incluso no caso de factores biolóxicos, ambientais moi potentes que sabemos que producen unha enfermedade como pode ser o tabaco, o efecto que fan sobre o noso organismo non é unívoco. Non a todo o mundo lle afecta igual. Entón, donde está o interesante para mí e donde está o que xenera o debate é nesa interfaz. É dicir, en como se comportan os organismos biolóxicos expostos a determinados estímulos. E aí é onde entra o tema da saúde mental. Non sei se vos sona o tema da epixenética, pero a epixenética é algo, unha rama da bioloxía, unha rama da xenética que se desenvolveu nos últimos 20 anos, digamos, que o que estuda é de que maneira factores ambientais modifican o noso ADN. É dicir, isto que estou dicindo pode parecer así como moi baladí, pero é moi heavy. É dicir, ata os anos 80 pensábamos que o ADN era unha cousa inmodificable, que ti nacías con el e morías con el e herdábano os teus fillos e non había nada polo medio que pudiera modificar o ADN. Entón, dicir que factores ambientais modifican o ADN é dicir que ese ADN modificado é o que eu vou transmitir a miña descendencia, é un cambio de paradigma en como entendemos a bioloxía. Entón, que factores poden modificar, metilar, que se di, o ADN? Pois factores ambientais, como por exemplo os tóxicos. É dicir, hai determinados tóxicos que poden modificar a metilación do ADN. Cando falamos de metilación, que parece unha cosa un pouco abstrusa, realmente o que queremos decir é que o ADN, para o que vale, é para sintetizar proteínas. O ADN é o libro de instruccións para que o noso corpo sintetice proteínas. Entón, sabemos agora que hai factores ambientais que poden modificar que proteínas di o ADN que temos que producir. É dicir, ante determinados estímulos externos, o ADN modifícase para producir unhas proteínas e non outras. Ou para deixar de producir unhas proteínas, ou para empezar a producir unhas proteínas que antes non producir. Entón, esta interacción xen-ambiente que se chama, é algo que ata hai 20-30 anos non sabíamos que funcionaba así. É dicir, en ciencia, 20-30 anos é
unha eternidade, pero este tipo de cuestións tardan moito en pasar á cultura popular. Habitualmente, cando ti preguntas a alguén se o ADN pode modificarse, vai che dicir que non. Ou vai che dicir, bueno, pode modificar por inxeniería xenética, pero non hai nada de fora que poda alterar o meu ADN. Hai moitas cousas de fora que poden alterar o meu ADN. Darwin, que é o pai da selección natural, diría que os organismos transmiten os seus xenes e o ambiente selecciona aleatoriamente os mellor preparados. Este outro señor, que era Lamarck, diría que os organismos modifican a súa herdanza en contacto co ambiente. Era un pouco este rollo de que as xirafas estiraban moito o pescozo para chegar ás ramas máis altas e as seguintes xeracións de xirafas tiñan pescozo máis longo. Entón, ata o momento, todos pensábamos que Darwin tiña razón, Lamarck estaba equivocado. Á luz da recente epigenética, creo que podemos decir que se crea aquí un bonito amor e amizade entre Lamarck e Lamarck. Eu, escribí un artigo algunha vez dicindo que Lamarck sí, pero non así, porque creo que Lamarck o que tivo foi unha intuición genial sobre como funcionaba a natureza, igual que tamén a tivo Darwin, pero obviamente na súa época non tiñan as ferramentas tecnolóxicas e de investigación para chegar a saber realmente como funcionaban as cousas. Vale, entón, despois de todo este rollo, como afecta todo isto á nosa saúde mental? Vale, pois realmente as interaccións entre o biolóxico e o tecnolóxico, ou entre o biolóxico e o ambiental, a mí recordan un pouco ao Space Jockey de Alien, vale? Que este organismo que se ve ao principio de Alien, que é como un xinete, bueno, neste caso un piloto, que non se sabe onde empeza o organismo biolóxico e onde acaba a tecnoloxía que está ao redor dele, vale? Entón, gustaríame que pensarades na bioloxía humana, no ser humano, un pouco como Space Jockey de Alien, vale? Estamos tan imbricados no noso ambiente que é moi difícil dicir onde empeza a bioloxía e onde remata a tecnoloxía, ou o ambiente, ou a nosa contorno, vale? Cousas que metilan o ADN. Diríamos, o tabaco metila o ADN, sí, o alcohol metila o ADN. Que máis cousas metilan o ADN? Os coidados na primeira infancia metilan o ADN. É dicir, a calidade dos coidados e do afecto que recibamos nos primeiros anos de vida van determinar como o meu ADN expresa proteínas ao longo de toda a miña vida. E non só iso, senón que vai determinar cal é o ADN que eu transmito a xente selección. Entón, isto é moi tocho. Quero dicir, non sei se sodes conscientes do que estou dicindo, pero é moi tocho. Vale? Porque implica que un trauma na primeira infancia ou unha neglixencia non só me vai afectar a mí, senón que posiblemente afecten a miña descendencia, en maior ou menor medida. Aquí, obviamente, estamos falando sempre de porcentaxes e de, como decía antes, de probabilidades, non é un absoluto, vale? Pero isto pasa. Hai un estudo moi interesante, por exemplo, en fillos das víctimas da grande fame que se deu na Segunda Guerra Mundial en Dinamarca, e os fillos desas víctimas da fame que non naceran aínda durante a fame, nin as súas nais estaban embarazadas durante a fame, tiñan máis problemas cardiovasculares que nas xeracións posteriores. É dicir, a fame extrema metilou o ADN desas nais que transmitiron ese ADN a súa descendencia. É dicir, vámonos facendo unha idea de por onde chega, e ata que punto é absurdo falar de bioloxía versus ambiente. Ben, unha vez dito isto, outro grande tema da saúde mental é este, que a saúde, e sobre todo a saúde mental, importa máis o código postal que o código xenético. Esta frase non é miña, é dunha amiga que utilizou así un artigo, pero que me parece como super titular. É dicir, a bioloxía, a xenética, importa en saúde mental, sí, pero importa moitísimo máis donde vivas. Ata o punto, e estes son datos de saúde, non necesariamente de saúde mental en concreto, pero é extrapolable, ata o punto de que estas son esperanzas de vida en diferentes barrios de Madrid. E como vedes, hai bastante diferencia. Tanto como casi 4 anos de diferencia entre os distritos con menor esperanza de vida a os distritos con máis esperanza de vida. Isto a mí tamén me parece moi tocho.
Quero dicir, non é unha cuestión de código xenético que evidentemente a xente de Madrid, digo eu que non será tampouco étnicamente tan diferente entre Madrid Norte e Madrid Sur, senón que as condicións de vida van marcar unha diferenza de ata 4 anos de maior esperanza de vida dependendo dos recursos económicos, non? Porque o código postal non deixa de ser un reflexo de se vivimos nunha zona máis rica ou máis pobre. Ben, isto é o que nos chamamos en saúde mental o paradigma do biopsicosocial, vale? Que quere decir que, cando estudamos calquera cuestión que teña que ver co cerebro humano, coa conducta humana, que realmente é o que estudamos en saúde mental, temos que ter en conta 3 tipos de factores, non? Por unha banda, os factores puramente biolóxicos, que son idade, sexo e factores hereditarios, que xa dixemos que non era tanto así. Por outra banda, estilo de vida dos individuos, ¿no? E aí entrarían o que decíamos antes, ¿no? Alcohol, tabaco, se vivo, se traballo nunha fábrica no que respiro produtos tóxicos ou non, redes sociais e comunitarias, vale? E isto, ata que punto podemos decir se é psicolóxico ou social, ou ambiental, ¿no? Pero tamén a produción de alimentos, a educación, o ambiente de traballo, o desemprego, a auga e o esgoto, que isto agora dámoslo moi por feito, pero os primeiros estudos, por exemplo, sobre prevención de saúde de poboacións tiñan que ver moitas veces cos sistemas de augas residuais. O cólera en Londres, que mataba centos de miles de personas, tiña que ver con como se evacuaban os residuos. Servizos sociais e de saúde, se vivimos nun país con máis ou menos servizos sociais e servizos de saúde, e a vivenda. E por todo isto, por fora de todo isto, estarían as condicións económicas, culturais e ambientais xerais. No sentido de que, ainda que eu viva en Puente de Vallecas ou en Barrio Salamanca, vivo, en principio, nunha sociedade que comparte unha serie de valores, ideas. Ben, con todo isto, que les diríades que son os factores de risco en saúde mental? A ver, a estas alturas de presentación creo que pode empezar a preguntarse. Que nos predispón, e aquí non falamos de producir, senón de predispoñer a padecer un problema de saúde mental? Que os parece? Carencias e cousas básicas, tipo comida, ou sitio onde dormir, ou seguridade física básica, digamos. Ben, seguridade física básica? Más cousas? Redes sociais efectivas, ter xente que te queira, que te... Ter unha boa rede de apoio? Sí. Eso sería un factor protector, ¿no? Neste caso. Vale, o sea, a falta sería, claro, a solidade sería un factor predispoñente para padecer un problema de saúde mental. Ben, que máis vos parece? Así, intuitivamente. En realidad de todo. Si esquematizas así, todo ten a ver con... Sí, todo ten a ver, pero hai factores protectores e factores de risco, ¿no? Para cuestións de saúde mental. Vale, pois os principais factores de risco para padecer un problema de saúde mental son estes, vale? En primeiro lugar, o xénero femenino. Por qué? Porque isto fai que todo o demais empeore. As mulleres padecen máis pobreza, padecen máis violencia, padecen máis exclusión social, menores ingresos, as rendas máis baixas teñen máis problemas de saúde mental, e isto tamén un pouco vai en contra un pouco do tópico de que as enfermidades ou os trastornos mentais é unha cousa de ricos, porque os pobres como que non se poden permitir ter problemas de saúde mental, ¿no? Como que a saúde mental é un luxo, ¿no? E as persoas pobres pois teñen preocupacións como máis prosaicas, ¿no? E non teñen problemas de saúde mental. Isto seguro que tamén os contextuais mil veces, porque isto é un tropo así como moi habitual que non é certo. Vale, o desemprego, tamén está en relación co tema de ingresos, ¿no? Unha escasa rede social de apoio, a solidade, sufrir violencia, urbanicidade. Vale, isto é un factor moi controvertido porque é unha cousa que clásicamente se asociou a peor saúde mental, é dicir, como que vivir en cidades empeoraba a saúde mental en contraposición a vivir no rural, ¿no? Puxen aquí unha interrogación porque sabedes despois que con isto hai moito debate, vale? E hai datos agora que non parecen ir nesta dirección.
opinión persoal, vale? Hai datos en saúde mental que son estadísticos que non nos indican ou é difícil chegar a saber por que pasa iso. É dicir, este dato ven simplemente de demanda de atención en saúde mental no urbano versus no rural. Entón, eu podo dicir con eses datos que na cidade se solicita máis atención á saúde mental que no rural porque hai máis xente que está mal? Pois, hombre, así podo dicirlo, pero non parece moi científico, non? O sea, parece unha cosa así un pouco de dar por casa. Eu creo que se mesturan varios factores aí. É dicir, nas cidades moitas veces o acceso a servizos de saúde mental é máis doado, hai máis cultura de que existen os problemas de saúde mental, ou polo menos ata aí poucos anos era así, e se cadra tamén, pola outra banda, no rural aínda estaban vivas redes de apoio mutuo que no urbano igual faltaba. Entón, claro, un factor estatístico non nos dá os motivos de que iso sea así. Entón, igual no rural a xente está fatal e simplemente non consulta. Ou igual hai factores no rural que fan que non é que non existan problemas de saúde mental, senón que a atención a eses problemas non se xa dende o sanitario, e se xa máis dende o social. Ben, menor nivel de estudos, identidade e orientación non cis-heterosexual. Durante moito tempo había un dato moi potente que era que as persoas non heterosexuais se suicidaban máis. E isto utilizouse moitas veces como unha maneira de discriminar as persoas non heterosexuais, dicindo que eran máis inestables, tiñan máis problemas mentais, non sei que. Claro, estes dos factores do final, ser unha persoa adaptada e identidade de orientación non cis-heterosexual, do que falan é de discriminación, de ser víctima de violencia e de ser víctima de abandono. É dicir, é como cando decimos, por exemplo, outro dato que me parece moi potente, que as infancias non cis-heterosexuais reciben máis abuso sexual, que é verdade. É dicir, é porque están máis expostas a violencia. Non é porque haxa nada intrínseco nelas que as faga buscar ser víctimas de violencia, que tamén se dixo. Ben, e con todos estes datos, eu sempre penso xénero femenino, menores ingresos, desemprego, o emprego precario, escasez social de apoio, sufrir violencia, urbanicidade, non sei, e menor nivel de estudo, sempre penso nas miñas pacientes as que atendía, por exemplo, na zona de Ribeira Boiro, que se dedicaban, por exemplo, ao marisqueo, e que era unha poboación na que, en principio, ninguén pensa cando pensa en problemas de saúde mental, e, en cambio, era unha poboación moi exposta e na que era moi prevalente os trastornos de ansiedade e depresión. Por qué? Porque coincidían todos estes factores de risco. E aí poderíamos pensar que vida campestre, en contacto con la naturaleza, mar, tal. Quero dizer, poño este exemplo porque é un traballo femenino, o sea, moi feminizado, increíblemente duro, para que fai falta unha forza física que non vos podedes imaginar, e que estas persoas non teñen, por exemplo, unha xubilación anticipada como se teñen outras profesións, completamente invisibilizado, moi mal pagado, e no que de entrada non pensaríamos cando pensamos en persoas que teñen maior risco de padecer unha depresión. Pensaríamos que estas mulleres teñen todo a favor para ter unha vida maravillosa porque teñen un traballo tradicional, viven no campo, teñen a súa horta. Ben, xa meténdonos así en trastornos concretos, se falamos do trastorno depresivo, por exemplo, outro dato así clásico é que a depresión é máis frecuente en mulleres, un partido de 3, é dicir, por cada home que padece depresión hai 3 mulleres que padecen depresión. Durante moito tempo, a explicación tamén simplona e ramplona de andar por casa, non sei quen decía outro día de Limos, Mario, o de reflexión de sillón orelleiro. A mí esta me parece unha reflexión de sillón orelleiro, non? Por que as mulleres teñen 3 veces máis depresión que os homens? Bueno, pois será por as hormonas. Vale, pois a ciencia das veces comportase así, porque as ciencias ata non hai moita oficiana señoros. Vale, entón, que un señor se lle ocorra que seguro que se por as hormonas, a mí pareceme como o típico que seguro que pasa, non? Que pasa aquí?
A depresión ten un substrato xenético importante? Sí. A depresión, sobre todo a depresión grave, heredase? Sí. Se preguntamos aos nosos aboas, se preguntamos en persoas que viviron ainda en sociedades máis tradicionais, seguramente vos diga algo así como que a depresión corre nas familias. A mí esa frase me parece super heavy, que non me dixeron a primeira vez. A tolemia ou a depresión corre nas familias. Vale, é dicir, cando hai unha persona afectada con enfermedade mental, é probable, ¿no?, que haxa outras persoas na súa contorno familiar que tamén aparece. Entón, que hai unha base xenética é obvio, hai mil estudos, podedes buscalos, non hai ninguna dúbida ao respecto. Entón, realmente, o problema de que as mulleres nos deprimamos máis son as hormonas. Vale, pois en realidade, canto máis grave a depresión, máis iguala. É dicir, canto máis carga xenética ten unha depresión, máis iguala a proporción entre homens e mulleres ata chegar a un 1 nos casos de depresión realmente grave. Cando falo de depresión realmente grave, refírome a persoas que deixen de comer, deixen de moverse e que sen cuidado dos médicos falecerían de inanición e de sede. É dicir, seguro que en algún caso escoitaches algunha historia de alguén que se deixou morrer porque lo dejó la novia, muy probablemente. Pero quero decir, estas cousas antes pasaban e atribuíanse moitas veces a cuestións vitais, ¿no?, de cambio de ciclo vital, pero que eran depresións sumamente graves que a estas persoas hai que hospitalizalas, sondalas e hidratalas, porque senón morren. É dicir, cando falo de depresión moi grave, non falo de estar moi triste. Falo dunha enfermedade médica que ameaza a vida de forma inmediata se non se trata. E aí vemos unha proporción prácticamente equivalente de homens e mulleres. Entón, de onde saen as outras dúas mulleres? Pois posiblemente non de factores biolóxicos. Ademais, as mulleres teñen máis síntomas atípicos de depresión, é dicir, síntomas que son un pouco máis raros. Hai un maior sobrediagnóstico, é dicir, as mulleres moitas veces se dispón a etiqueta de depresión sin ter depresión realmente, ante outras patoloxías de calquera tipo, autoinmunes, endocrinolóxicas. Moitas veces acabamos con unha etiqueta de depresión e despois resulta que é unha esclerosis múltiple, un cancro, o sea, estou falando de cosas heavy, non estou falando de... E moitas veces o primeiro diagnóstico é de depresión. Vale, ante un malestar calquera, en lugar de facernos probas, moitas veces faz un diagnóstico de depresión. Entón, que pasa aquí? Pois que posiblemente haxa moitas mulleres mal diagnosticadas de depresión, que realmente non teñen depresión, non teñen outra cousa, e por outra banda, haxa unha sobrerepresentación de mulleres nos diagnósticos de depresión que teñen que ver coas condicións de vida, vale? Que, como decíamos, son fundamentalmente femeninas. Entón, hai bioloxía na depresión? Sí. Explica a bioloxía todos os casos de depresión e, sobre todo, explica a bioloxía esa diferenza entre homens e mulleres? Probablemente non. E cada vez hai máis estudos neste sentido. Vale, vou moi rápido... Sí, non? Vale. Vale. Este outro modelo que dende a psicología explica un pouco esa sobrerepresentación de depresión en mulleres. Vale. Hai como dous paradigmas, dous modelos que non son incompatibles entre sí. Non quero que vexades isto como un ou outro, vale? Os dous poden ter peso. Un deles é o que se chama o modelo social inducido, que é, basicamente, que socialmente mola que as mulleres están deprimidas. É dicir, as mulleres atopan reforzo positivo en estar deprimidas. O sea, molan as mulleres tristes, molan as mulleres pasivas, pensade no cine e nos medios de comunicación, molan as mulleres frágiles, e todas as mensaxes que estamos recibindo son que somos débiles, que non podemos, que somos inestables. Eu sempre que... Bueno, aquí quitei a foto, pero a foto que tiña eu para esta presentación nos institutos era a protagonista de Crepúsculo, que non sei se, bueno, se non a biche seguro que sabedes de que vai, pero que durante a serie é unha persoa que pasa por unha depresión clínica. Ninguén fai nada, a todo o mundo le parece ok que esta chica este en un sofá meses e que ademais se romantiza. É dicir, o que estamos ofrecendo na nosa adolescencia é unha visión positiva e romantizada da depresión en mulleres. Evidentemente non hai unha visión positiva e romantizada de depresión en homes. A ninguén lle gusta un home deprimido. Pero unha muller deprimida, bueno, pues, é facilmente romantizada. Non sei se alguna vez vos fixachedes, pero os anuncios de medicamentos para dor
sempre aparecen mulleres. O sea, de medicamentos para a dor falo de ibuprofeno. Pero moitas veces os anuncios son con protagonistas mulleres. É dicir, parece que, bueno, e que di medicamentos para a dor, di, por exemplo, unha cosa que me chama moita atención, laxantes ou medicamentos para a incontinencia. Sabes, que son condicións que todo o mundo sabe que só padecen as mulleres. Entón, é como que hai discursos sobre o frágiles que son as mulleres, a cantidade de cousas que nos pasan ás mulleres, pero esas mesmas cousas que tamén les pasan aos homes, que tamén les dói a cabeza, que tamén teñen incontinencia, que tamén teñen estreñimiento, non se aplican aos homes. Entón, hai como unha hiperpresenza dos problemas femeninos de saúde. E despois, por outra banda, está o modelo de causalidade social, vale? Que é que a sociedade patriarcal produce depresión en mulleres, que é un pouco que estábamos falando de agora, non? As mulleres teñen en xeral menores ingresos, máis violencia, máis atrasos diagnóstico e maior sobrecarga laboral, entón isto explicaría que houvese unha sobrerepresentación dos trastornos depresivos. Pero xa vos digo, estes dous modelos non son incompatibles, pasan as dúas cousas, vale? En cada caso, posiblemente, teña máis peso un ou outro ou ambos. Ben, non todos os trastornos teñen a mesma carga biolóxica, vale? Eu dixen antes que a bioloxía xoga un papel, pero non en todos os casos xoga o mesmo papel. Como vos dicía antes, non en todos os casos de depresión hai a mesma carga biolóxica. Canto máis grave a depresión, moitas veces máis carga biolóxica, vale? Entón, vou poñer un exemplo, a ver se me sai, porque isto se va a facer día a primeira vez que falta. Ai, sí, vale. Entón, trastornos de, bueno, trastornos, condicións, neste caso non sería un trastorno, de altísima carga biolóxica, os trastornos do espectro autista, por exemplo, non? É dicir, o autismo ni siquiera, bueno, ni siquiera é un trastorno exactamente, é unha neurodivergencia, é dicir, é un cerebro que funciona diferente. As persoas autistas nacen autistas, igual que os neurotípicos nacemos neurotípicos. É un cerebro que ten un funcionamento distinto. E por abaixo de menor carga biolóxica eu poñería, por exemplo, un do. É dicir, a tristeza e a baixada de actividade cando perdemos un ser querido é a maneira normal de reaccionar no noso organismo. Non ten carga biolóxica no sentido de que non me vai afectar máis a min que a outra persoa necesariamente. Ten máis que ver con como era o meu vínculo con esa persoa que con a miña biología. Non sei se me seguides. Sí. Entón, entre estes dos extremos, vamos a decir, de forma moi reduccionista, completamente biolóxico, ao completamente psicosocial, non todas as enfermidades, non todos os trastornos teñen a mesma carga biolóxica. Entón, por exemplo, un poquinho máis carga biolóxica, un trastorno adaptativo. Un trastorno adaptativo é o que nos chamamos así cando é unha reacción ante un acontecemento adverso, pero que os síntomas que produce xa empezan a ser un problema en si mesmo. Por exemplo, falece unha persoa querida, eu fago un do, normal, que me toca, pero pasan os meses, non durmo, sigo sin comer ben, sigo sin sair, tal, entón isto xa empeza a ser un problema en si mesmo. É dicir, empeza a afectar a miña relación social, empeza a afectar a miña calidad de vida, entón aquí falaríamos de trastorno adaptativo. É dicir, é o normal, pero como un pouco incrementado ata o punto de constituir un problema. Máis carga biolóxica, depresión. Máis carga biolóxica ainda, o que decíamos antes, depresión moi grave, vale? Depresión, chamámoslle nos depresión endóxena. Depresión endóxena para diferenciala, para facer referencia a que a carga xenética é moi elevada, vale? Un pouco máis, ou máis ou menos igual, trastorno bipolar. Un pouco máis, esquizofrenia. Vale. Entre a esquizofrenia e o trastorno bipolar, eu diría que posiblemente esa mesma carga xenética, de efecto hai moita xenética compartida aí, pero un pouco a idea é que non todos os trastornos teñen a mesma carga xenética biolóxica, vale? É dicir, se a mí me pasa algo moi grave, terriblemente grave, casi con total seguridade vou facer un trastorno adaptativo, é posible que faga unha depresión, pero non vou ter unha esquizofrenia. Vale? Ben,
deixando claro isto, que importa máis o código postal que o código xenético, a pesar de que o código xenético, como vedes, si te importa. Non fixen bibliografía, porque todos estes datos son do INE, vale? Entón, están na página do INE, son super dados a topar, se tedes alguna discusión acalorada e queres sacalos, están a man para calquera, vale? Si vedes aquí, bueno, non se ve moi ben, pero trastornos de ansiedade, non? Se vedes aquí nivel de renda, vale? Nos de renda moi baixa, o trastorno de ansiedade disparase, vale? Isto é o esperable, non? Porque estábamos dicindo algo antes que son todos os trastornos do estado de ánimo. Bueno, este era no puxa, pero estaría máis ou menos por aquí. Entendemos que un trastorno de ansiedade posiblemente teña pouca carga xenética. Vale, entón, se un trastorno de ansiedade ten pouca carga xenética e ten moita carga ambiental, pois casi que nos esperamos que en rendas moi baixas, que xa dixemos que era un factor de risco, estivera sobrerepresentado. Vale, hasta ahora, máis ou menos como o esperable. Vale, para trastornos depresivos, o mesmo, rendas moi baixas, maior, esquizofrenia, do máis xenético. Rendas moi baixas, increíblemente sobrerepresentado. Este punto vermello de aquí son os homes con esquizofrenia. E este punto, o triangulino son as mulleres. Entón, que pasa aquí? É dicir, se estamos dicindo que son enfermedades que dependen moito da xenética, por que hai esta sobrerepresentación brutal nas rendas baixas? Ben, pois porque, como decíamos antes, somos o space jockey de aí. Vale, entón, non hai unha diferencia tan clara entre a xenética e o ambiente. Moitas veces, nas familias de persoas con trastornos mentais graves, como pode ser a esquizofrenia, hai outras persoas con esquizofrenia. O que decíamos antes de que a esquizofrenia corre nas familias. Entón, que pasa aí? As persoas con esquizofrenia, moitas veces, teñen traballos máis precarios, non son quen de traballar de forma continuada, a crianza ás veces é máis deficitaria, ás veces non son quen de ofrecer un bo apoio emocional na crianza dos seus fillos. Hai que contar que as persoas con esquizofrenia teñen o mesmo nivel de natalidade que a población xeral. Vale, non teñen menos fillos que as persoas sen esquizofrenia. Estábamos dicindo antes que unha das cousas que metilan o ADN é a crianza, para ben e para mal. Entón, a esquizofrenia está sobrerepresentada, moi sobrerepresentada, increíblemente sobrerepresentada, nas rendas máis baixas, porque se combinan toda unha serie de factores que son xenéticos, pero que van moito máis alá do xenético. Vale, e aquí querería que volverades a pensar nese ser que é medio biolóxico, medio cibor, vale, que todo se conxuga. Ben, cando digo que a esquizofrenia é unha enfermidade con moita carga xenética, digo moita carga xenética, vale? Isto é o que se chama o Manhattan Plot da esquizofrenia, vale? Chámanse Manhattan Plot porque é como se fosen os rañaceos de Manhattan, vale? Cada raya é un xene. E todos os xenes que pasan por riba da liña vermella están implicados na esquizofrenia. Vale, é dicir, falamos de 270 e pico xenes diferentes, vale? Entón, non existe un xen da esquizofrenia. Non é unha herdanza que chamamos autosómica dominante. Se a miña nai ou o meu pai ten esquizofrenia, a mí non me vai pasar o xen de esquizofrenia e con 100% de probabilidades eu vou ter. Non funciona así, vale? O que hai é como unha tirada de póker diabólica que en lugar de ter 5 cartas ten 270. E dependendo da combinación de esas cartas, a miña probabilidade, que non certeza, de desenvolver unha enfermedade mental grave como esquizofrenia, aumenta ou diminúe. Vale? Para que nos fagades unha idea do pouco que sabemos, esta raya de aquí, este punto, é un xen que codifica o receptor da dopamina. E seguro que vos sona a dopamina, porque tamén é unha deses neurotransmisores dos que se falou moito que producen non sei que, e se son de dopamina e chorradas. Vale, a dopamina vale para moitas cousas, pero é posiblemente un dos neurotransmisores implicados na xénese da esquizofrenia. Vale, pois todos os medicamentos de esquizofrenia van aquí.
todos. De todo o demais, incluído este, que é unha interleuquina 6, que é algo que ten que ver coa inmunidade e que non sabemos que coño pinta, de todo o demais, non temos absolutamente ni idea. Os antipsicóticos dirixidos a D2 funcionan? Sí, funcionan a regulinche, tamén vos digo. Por que? Porque hai todo isto polo medio que non sabemos. Entón, cando vos falan de xenética, a mí o que me gustaría é que recordaras isto, vale? Porque moitas veces, cando se fala de xenética, falase de xenética dun xeito determinista. É dicir, a tua xenética determina que non sei que, vale, iso non funciona así. É dicir, a xenética funciona como un póker diabólico. Non como unha ficha que eu che dou a ti e se ti tes a ficha tes enfermidade. E ademais, todos estes xens combínanse con todo o ambiental do que estivemos falando todo agora. Vale, este é o modelo do xerro da psicose que utilizamos moitas veces para explicar como funciona a esquizofrenia, vale? A esquizofrenia é un tipo de psicose, vale? As psicoses son todas aquelas enfermidades mentais que fan que se altera a nosa percepción da realidade. Fundamentalmente que vexamos e escoitemos cousas que non hai, que son alucinacións, ou que creamos cousas que son manifestamente falsas, que é o que chamamos ideas delirantes. Vale? Sacar as vossas propias conclusións de que delira ou non delira da xente que coñecemos así de redes, en medios. Ben, cando explicamos o modelo da psicose, é un modelo que a mí me gusta moito, que me parece moi chulo. Primeiro, porque é moi visual e porque se pode facer con cousas que tes na casa, rollo Art Attack, e porque combina moi ben, eu creo que combina moi ben a explicación de xenética e ambiente. Vale, entón, como se crea a enfermedade mental, non? Pois ti tes unha carga xenética que serían as boliñas laranxas, vale? Que naces con ela. Naces con ela e te tens que joder, porque a tua carga xenética. E cantas desas 270 e pico cartas che tocaron na xogada, vale? Pero iso por si mesmo non é suficiente para desenvolver unha esquizofrenia, para desenvolver unha psicose. Fan falta factores ambientais. E o ambiental é o azul. Entón, vai haber parte do ambiental que nos va a tocar sí ou sí. É dicir, todos vamos ter experiencias adversas, todos vamos ter desgracias na vida, o noso nivel socioeconómico non o podemos escoller, non? Entón, esas experiencias adversas van enchendo o bote, vale? Cando o bote está completamente cheo, aparece a psicose, aparece a esquizofrenia. Entón, temos dúas estrategias para mellorar esa situación. Unha delas é eliminar do azul, eliminar factores ambientais. Hai factores ambientais que non podemos eliminar, non podemos cambiar como nos tratábamos a nai, non podemos cambiar moitas veces o noso lugar no tema socioeconómico, polo menos no que nacimos, pero si podemos, por exemplo, non engadir tóxicos. O cannabis, por exemplo, ten unha grande asociación con esquizofrenia. E digo asociación, non causal, pero si asociación. Ou podemos aumentar o bote. Podemos facer que o bote sexa máis grande e caiba máis. Vale? E aquí sería a metáfora dos fármacos. Vale? Os fármacos, digamos, que nos conferirían certa avantaxe, ¿no?, para paliar os síntomas de psicose. É dicir, os síntomas van seguir aí, o bote sigue cheo, pero os fármacos serían como este engadido que le ponemos ao bote. Vale, isto é un exemplo tamén para que vexades como se combina bioloxía e xenética, ¿no?, e como as cousas non son tan unívocas, ¿no?, como que algo se sea de causa biolóxica ou de causa ambiental. Ben, outro melón que tamén hai que abrir e que tamén parece que ten moito que ver con a enfermedade mental é o tema dos abusos sexuais, especialmente na infancia. Vale. Esta metáfora do iceberg, ¿no?, de que só o 15% dos casos de abuso sexual infantil chegan ao xuízo e dese 15% só o 5% acaban en condena, vale? Quere decir que a inmensa maioría dos casos de abuso sexual infantil nunca chegan sequera a coñecerse. Vale. Contacho xente en consulta décadas despois. Moitas veces personas de 50, 60 anos, despois de estar atendendolas durante 10 anos, dixe, por certo, unha cosa que nunca che contei. Claro. O abuso
abuso sexual infantil é a causa evitable que máis contribúe ao desenvolvemento de trastorno mental na idade adulta. É dicir, cando pensamos en ambiente sempre pensamos noutro tipo de cousas, pero isto, que para min é un melonazo, é algo, iba a decir facilmente evitable, obviamente facilmente non, pero quero decir, algo que non hai ningún tipo de información, non hai ningún tipo de campaña, e que melloraría increíblemente as cifras de saúde mental que manexamos se conseguísemos que como mínimo baixase a frecuencia. Porque ademais, creo que o primeiro problema con isto é que nos parece que é algo super pouco frecuente cando é algo super frecuente. Entón, ni siquiera temos unha visión a caída realmente da magnitude do problema. Falamos de 1 de cada 6 nenos. Doble de nenas que de nenos, pero en xeral 1 de cada 6 nenos. Son cifras elevadísimas. Vale. E ainda así, antes dixen, o abuso sexual infantil é un dos factores ambientais evitables que máis contribúen á aparición de enfermedades mentais na vida adulta. Ben, e ainda así, cando se crean modelos de como afecta e de por qué o abuso sexual infantil desencadena ou fai máis probable que se desencadenen enfermedades mentais na idade adulta, os modelos son así. Vale. É dicir, estos son porcentaxes de aumento de risco e estos son outro tipo de factores que parece que afectan, como por exemplo o estado de ánimo do neno, o canto de externalizante é a conducta do neno, a calidade do apego, o nivel educativo da nai, a idade da nai. Vale, entón, non é tan fácil como decir A causa B. Hai moitos outros factores por medio que van facer que isto desencadene ou non unha enfermedade mental na idade adulta. É dicir, ni siquiera con aqueles factores que sabemos seguro que aumentan o risco, a relación é unívoca. Vale, e pouco máis. Pensar nunha presentación máis ou menos curta para darnos tempo despois ao debate, que creo que hai moito debate. Xa vos dixen, non puxen ningún dato ni ninguna bibliografía, porque os datos son os datos da vida, vale? É dicir, eu isto repito moito cando vou por aí tamén, porque parece que son datos super difíciles de atopar ou que só están ao alcance dos científicos, pero non. Pero non. E nada máis, porque se queres preguntar algo, toda a vosa disposición. Entón, que é o que pasa? Que pola súa infancia hai algo que dispara que salta a esquizofrenia e aos ricos non pasa ou que é o grande motivo? Se pensaba que a esquizofrenia funcionaba así. Non é que non funcione, pero digamos que é un modelo un pouco simplificado. Por que se pensaba que funcionaba así? Porque moitas veces a xente, cando nos dicimos que debuta de esquizofrenia, non? Debuta parece así como de escenario, pero é a palabra que utilizamos moi pouco inteligentemente. Cando aparece a esquizofrenia? Moitas veces aparece con cuestións que teñen que ver con estresores importantes. A xente petaba na mili, petaba no primeiro ano da carreira, petaba cando o deixaba coa primeira parella, non? Entón, era como o segundo golpe, non? Eu levo un golpe como de serie, digamos, non? E ante un golpe externo moi potente, desencadena esa enfermedade. Vale. E antes dese golpe, o sea, non había ningún síntoma ou ningún visiblemente a persoa parecía que non nada? A imensa maioría da xente que ten esquizofrenia, a enfermedade aparece na primeira adolescencia ou principios da idade adulta. E hai moita xente que previamente a iso non ten ningún síntoma. Entón, o primeiro golpe do que falamos é a carga xenética. Vale. Iso, volvo a decir, non? É algo, é un modelo simplificado, pero se vos fixades no modelo do bote este, pues non deixa de ser parecido, non? O sea, é como que eu parto coas baliñas laranxas. Cando aparece a enfermidade? Pois cando hai tanto azul que sale por fora do bote, non? Sería un pouco esa idea. Que pasa aquí? Aquí pasan varias cousas. A primeira é que en rendas baixas vamos a entender que ese outro golpe posiblemente sexa máis frecuente, porque hai máis adversidade. É dicir, hai máis violencia, hai máis pobreza, hai máis menos condicións materiais básicas das que te falabas antes, non? Iso por unha banda.
Vale, despois, máis factores que decíamos antes de factores de confusión, non? Moitas veces as persoas con esquizofrenia empobrecense ao longo da súa vida, porque non poden seguir estudando ou non poden traballar de forma estable, non? Entón, aínda que empecen por aquí, nunha renda media, moitas veces ao longo da súa vida van caendo, non? En situacións de exclusión social. Vale, eso sería outro factor. Outro factor máis sería, fixadeos, por enriba de 100.000 non hai rendas, das rendas máis altas non está representado. A esquizofrenia é unha enfermidade que parece o 1% da poboación mundial. Unha de cada 100 persoas ten esquizofrenia, é imposible. Vale, é imposible que non exista. Entón, que pasa? Aquí, moi posiblemente, isto estea oculto. É dicir, posiblemente as familias con moi boa posición económica, os seus fillos teñan un diagnóstico de trastorno bipolar ou de trastorno del espectro autista, ou estean nunha clínica privada, entón non se representan as estadísticas. Vale. Entón, isto é real? Só vos digo eu que non. Isto é real? É real, pero aquí pesan moitísimos factores que non son simplemente o do bote. Entón, claro, penso que en xeral iso é moi positivo, pero tamén quería, non sei, quería conocer as intuicións de que a forma en que se abordan a veces eses debates a nivel público, sobre todo nas redes e tal, como que non está de todo ben enfocadas, a veces, non sei formular moi ben, a ver se típicamente eso, aparte do tema, bueno, máis laboral, tamén faz divulgación, o debate sobre estes temas, se podes comentar algo sobre se está facendo ben, se ten tamén unha contraparte negativa, a forma que se está abordando este debate público, que todo o mundo fala de saúde mental, de forma un pouco banal, ou tal, non sei, penso que son o tema da ansiedade, que igual seguramente o tema que máis se debate así, non sei, no día a día da xente e tal, todo o mundo fala de temas de ansiedade e tal. Como ves iso, que se está facendo mal, que cousas, a contraparte diso, esa saída á luz, o que antes era un pouco tabú, como ves iso? Está presente ata un punto que é posible que ti te preguntes a ti mesma se tes algún problema deste tipo ou que o comentes co tua contorno. Entón, eu creo que simplemente o feito de que estea presente é bom. Despois, na maneira na que se fai. A ver, eu vou te faltar dúas cousas. A primeira cousa é que non todos os trastornos se divulgan por igual. É dicir, falase moito da ansiedade e depresión, falase pouco de psicose, de esquizofrenia. Que é o que, bueno, eu agora estou traballando de psicose, entón, claro, vexo que sí, hai menos estigma cara a ansiedade, sobre todo, non? A ansiedade casi que eu como unha cousa, non digo cotiá, pero sí que é algo que está moito máis normalizado, non? A ninguén lle custa traballo xa dicir teño ansiedade, non? Pero creo que os trastornos mentais graves, esa desestigmatización non lles toca tanto, non? Entón, esa é a miña primeira, non, salvidade ao asunto. Despois, a segunda salvidade ven precisamente co contido desta charla, que moitas veces eu, cando vexo contido sobre saúde mental, a solución é máis psicólogos, máis psiquiatras, e moitas veces é como, non, é dicir, aínda que haxa un psicólogo por cada persona, se non melloramos as condicións de vida da xente, isto non vai parar. É dicir, a xente ven ao médico porque non ten casa, porque non ten pasta, porque ten unhas condicións laborais de mierda. Entón, se ti non cambias iso, a psicoterapia non vai mellorar esa situación. De feito, moitas veces, que comentábamos ás veces, non? Eu teño compañeros que ás veces digan, joder, que eu sinto-me cómplice disto. O sea, eu non estou facendo terapia para que alguén ature acoso laboral ou ature pobreza. Entón, digamos que para mí o outro problema é como psicologizar ou psiquiatrizar cuestións que son do social. É dicir, se eu estou mal porque teño unhas malas condicións, a solución non é máis psicólogos. Entón, non sei, eu creo que ás veces tamén, claro, a divulgación faise dende unha perspectiva moi individualista, moi neoliberal, de como é o teu problema, como devolverle a xente o seu malestar e dicirle que é psicólogo. Entón, bueno, eu aí sí que teño as miñas reservas. Algo para dar aso a um pouco mais de aprofundamento num tema que referiste, começando talvez pela pergunta, uma enfermidade que está, de certa forma, muito na moda ultimamente, nem sempre pelas melhores razões, é a BPS,
borderline personality disorder, pois, que, por certo, em galego, como se diz? Trastorno límite da personalidade. Vale, pois é máis ou menos igual ao português, ok. Crees que também há sobre diagnóstico de mulheres, porque se tem discutido muito... A ver, sí, claramente. É dicir, non só hai un sobre diagnóstico de mulleres, senón que é unha categoría diagnóstica que está feita, está pensada para diagnosticar mulleres. Claro. É dicir, é así. Entón, para além do construto diagnóstico, que para mí ten muchísimos problemas e que habría que darle unha volta e que posiblemente eu personalmente creo que se lle dará a non moito tardar porque non ten sentido, para além diso, incluso mulleres que non cumplen os criterios que xa son machistas e patriarcais de trastorno límite de personalidade acaban con un diagnóstico de trastorno límite de personalidade. Porque ao final, calquera alteración de conducta ou calquera saírse da norma nunha muller acaba con un diagnóstico de TLP. Entón, é un diagnóstico que cumple hoxe en día a mesma función que no seu momento cumpliu o diagnóstico de histeria, que é muller que non se adapta á norma social. A xente, o sea, vai máis, cambiaron o tipo de diagnósticos de problema que ten a xente? É que había un aumento da demanda máis ou menos estable, é dicir, cada ano había máis demanda, e que a partir da pandemia foi salvaxe. Salvaxe. O sea, a miña sensación foi esa. Claro, de 2022 para aquí, que xa van casi 3 anos, eu empezo a traballar nun dispositivo específico de esquizofrenia, con trastorno mental grave. Entón, claro, desvinculome un pouco do tema consultas. Entón, dos últimos 3 anos eu che podo falar da estadística, dos datos. Os datos son que a lista de espera para a atención psicolóxica é 1 ano. Entón, quero dicir, é moi loco ter que esperar 1 ano para ir ao psicólogo. Canto era antes? Estábamos mal, pero non tan mal. 3 meses, 4 meses, e xa nos parecía inaceptable. É dicir, nos dicíamos, a ver, non pode ser que eu pida cita hoxe e me den para dentro de 4 meses. Sexa o que me pase, ou non era nada e xa se me pasou, ou vou a estar peor. E quero dicir, xa con 4 meses nos levamos a nosa cabeza. 1 ano é simplemente inconcebible. Se cambiou o tipo de demanda, eu creo que non, porque a inmensa maioría da demanda que chega á atención primaria, á saúde mental, o sea, ás unidades de saúde mental, realmente non... A ver, como explico isto sin que pareza? Non é o que nos entendemos como trastorno mental grave. Claro, nos chamamos de trastorno mental común, e con común non quero que soe a que é menos grave, menos importante, pero digamos que son situacións vitais. É toda esa demanda que eu me refería antes, que ten que ver con condicións de vida, que non ten que ver cunha enfermidade. Entón, a demanda aumenta, en parte porque a pandemia empeorou as condicións de vida de moita xente, e en parte tamén porque, polo que comentaba antes o compañeiro, o feito de que se fale máis de algo tamén fai que a demanda aumente. Non digo de forma injustificada, quero dizer, senón que xente que igual sí que estaba mal e que non se planteaba esa posibilidade, pois agora igual sí que se plantea. Quería preguntarte que cando falabas sobre todo da ansiedade e da depresión, que hoxe en día parece que está con máis sinals na boca da xente, falas eso de que ten menos carga xenética e tal, e a min o que me choca un pouco é que noto moito este tipo de cousas en moita xente que logo ao seu redor ten moi bo apoio familiar, sabes, que non entendería, non sabería decir porque sabes, por que está tan no noso día a día se supón que cada vez temos mellores condicións sociais neste aspecto. Eu aí teño as dúbidas, É que noto que se fala moito, pero tamén se banaliza moito. Sí. Sabes, entón entra como nunha dicotomía moi rara, porque como que igual se sobreexplotan os temas e ao final acaban quedando en cousas banales. Sí, era un pouco que decía antes tamén de como de psiquiatrizar ou psicologizar, non? É dicir, eu creo que en xeral, nos últimos, desde 2008, vamos a poñer, as condicións de vida en xeral da poboación en moitos aspectos empeoraron. E empeoraron aspectos importantes, como, por exemplo, o tema vivenda, o tema renda. Entón, iso creo que son factores obxectivos que poden explicar unha parte do aumento dos trastornos de ansiedade.
E despois hai outra parte, que creo que por onde ibas ti, ¿no? De vivir como patolóxicas cosas que son normais. É dicir, a ansiedade é un mecanismo normal do organismo. É dicir, a única maneira de non ter ansiedade é a ansiedade cero é estar morta. O sea, non se pode vivir sen ansiedade, ¿no? Entón, ás veces eu creo que o problema é que o feito tamén de que se faga esta divulgación así como un pouco sin moito sentido, ¿no? É que ás veces a xente cree que ten un trastorno de ansiedade cando o que ten realmente é a ansiedade normal que nos produce a todos pues, cousas da vida que ni siquiera son particularmente graves, ¿no? Eu, por exemplo, cando eu fago moita divulgación en coles, nos institutos, simplemente o feito de explicar que a ansiedade é normal, que é desagradable, pero que é normal, tranquiliza moita xente. Porque moita xente non entende que, claro que é unha sensación super desagradable, pero que o feito de poñerse nerviosa cando tes un exame é normal. E non só non é malo, senón que ás veces incluso mellora o teu rendemento. Entón, faise moita divulgación, pero a veces non se fai unha divulgación adecuada, por unha banda. Por outra banda, ás veces como que a xente tolera menos estados emocionais negativos e hai un pouco a idea, que tamén creo que é unha idea así como moi neoliberal, de que hai que estar ben sempre. De que o normal é estar ben. Pois non, o normal é estar como toca. E despois, por outra banda, que eu creo que sí que hai un empeoramento de determinadas condicións de vida, non de todas, pero que sí que explica algúns cadros de ansiedade. Eu tamén detecto, e isto é unha sensación totalmente subjetiva, que, por exemplo, cara a rapazada, o que hai é un aumento brutal da exigencia. E, sobre todo, da exigencia académica. É dicir, non sei, nós cando estábamos no instituto, eu tiña colegas que deixaron de estudar e empezaron a traballar e punto, e non pasou nada. E agora parece que todo o mundo ten que sacar un 13 de selectividade e que non se contempla, bueno, e aparte que o mercado laboral é así, é certo, non? O sea, non se contempla que un rapaz con 16 anos traballe. O sea, esa opción non existe. E non é unha percepción subjetiva dos rapaces, é que realmente non existe. Canta xente coñecedes vos con 17 anos que traballe? Porque ou ningún. E compañeros de instituto que empezaron a traballar con 16 anos e que o sabían. Entón, é como que están un pouco nunha carreira de ratas, ¿no? De que ou é excelente académicamente ou isto é un drama. E ás veces en familias que dis que con moi bo soporte e moi ben estructuradas, que non é ese o problema, pero que a exigencia é salvaxe, a xente que ás veces pues, non é o seu camino e non pasa nada. Unha maneira tamén un pouco de contornar o mercado laboral, non? De estar na universidade, só por familiar, Así que, como vedes, todas as respostas que dou son multifactoriais. Non me pode evitar. Bueno, pues eso. Ela está por aquí, se queres falar con ela, interpelades directamente. Moito obrigado. A vos. Reparto de valiosos non convidas e nada, e cando quieras. Moitas gracias.